Saúdos, que tal, como están? Arranca a carreira electoral para o reitorado da Universidade de Santiago. Hoxe, o actual reitor Juan Viaño anunciou oficialmente que optará á reelección nos comicios que se van celebrar o 23 de abril, e nos que tamén repetirá o seu rival de 2014, Antonio López, catedrático de Dereito, que perdeu as anteriores eleccións por apenas 20 votos, volverá a medirse con Viaño. É unha incógnita de momento se haberá máis candidatos. Arroupado por moitas caras coñecidas da universidade por parte do seu equipo de goberno, Juan Viaño presentou no Museo de Historia Natural a súa candidatura á reelección. O reitor da USC explicou que o acto de hoxe supón o fin dunha etapa e o inicio doutra. Amosouse agradecido polo apoio e por non sentir nestes 4 anos a soidade do despacho. Cando un ocupa un cargo da trascendencia e responsabilidade como de reitor da Universidade de Santiago de Compostela e de outros parecidos, existe o risco da soidade, o risco da frialdade do despacho, a soidade do gobernante. Eu nunca sentín esa friaxe, nunca sentín a soidade do despacho grazas a todos vós. Viaño explicou que o lugar escollido, o Museo de Historia Natural, non foi o chou, xa que representa o que quere para a nosa universidade e polo que vai loitar de cara a unha nova legislatura. Facelo neste Museo de Historia Natural, lugar para min simbólico, porque é o primeiro e case o único centro que inaugurei como reitor. Este Museo de Historia Natural é un claro exemplo do que queremos, unha estrutura universitaria moderna que atende ás necesidades do noso tempo. O actual reitor desgranou os proxectos que se achegan no futuro, ca creación de novos graos ou a construción da nova Facultade de Medicina. Para Juan Viaño, estes 4 anos estiveron marcados pola estabilidade e o seu obxectivo é continuar nesa senda. Segundo dixo, o eixo básico do seu traballo de cara ao vindeiro mandato será a transformación digital da nosa universidade. Transformación digital desde o máis importante, que son as persoas. É innegable. Vivimos na era digital, pero quero que a transformación da universidade cara a esa sociedade digital para reforzar a nosa misión, a da docencia, reforzar a investigación, reforzar a transferencia de coñecemento. Quero a transformación digital para actualizar a nosa visión de futuro. Unha universidade á vanguarda da sociedade digital onde se comprobe día a día o noso traballo pola sociedade se nos recoñeza cada un dos esforzos que todos facemos. Viaño enfrontarase nestas eleccións do 23 de abril a un vello rival. O catedrático de Dereito Antonio López repite candidatura tal e como fixera no 2014 cando perdeu os comicios o reitor da USC por apenas unha vintena de votos. O resto de aspirantes, se o soubera, teñen entre o 15 de marzo e o 2 de abril para presentar as súas candidaturas. Máis cousas, entre esta semana e a que ven abrirase o prazo para solicitar as subvencións vinculadas aos ARIs, as áreas de rehabilitación integral de Vista Alegre, Pontepedriña, Vite e Casco Histórico. Este ano haberá unha partida de máis de 1,6 millóns de euros. O Boletín Oficial da provincia está a piques de publicar unha nova convocatoria de axudas para os ARIs. Serán 1,6 millóns de euros, dos que máis de 600.000 euros irán para a construcción de 6 novos ascensores en Vista Alegre. A partida máis importante dentro do reparto entre estes 4 ARIs vai para Vista Alegre. Vista Alegre desde fai anos conta con ese estudio de detalle que permite que xa estén moitos edificios con licenza, xa hai moitas, casi o 50% das edificacións xa teñen o ascensor instalado e, polo tanto, vai máis rápido e máis fácil porque xa había un estudio de detalle aprobado que permite que se presenten máis solicitudes. No caso de Vite e Pontepedriña, a partida será de 324.000 euros por barrio, permitindo a colocación doutros 6 ascensores. Ainda que era un ARI que levaba en marcha desde o ano 2008, ata este ano que aprobamos o estudio de detalle, non era posible que se acometeran as obras máis importantes, as obras que demanda a xente, que é a colocación do ascensor. Como sabedes, a finais do ano 2017, nos últimos días de decembro, aprobamos este ARI de Pontepedriña que posibilita que durante este exercicio xa poda haber comunidades de propietarios que conten co seu proxecto para a instalación de ascensor e tamén a reforma da envolvente exterior do edificio, a millora da eficiencia enerxética.
En canto ao ARI do casco histórico, haberá unhas axudas de 340.000 euros. As comunidades beneficiadas percibirán ata o 45% do custo, 15.000 euros máximo por edificio. Os veciños que teñan problemas económicos poderán optar a unha liña de axudas complementarias do Concello. Dependendo do caso, sufragaríase ata o 100% do custo. Achegámonos agora ata a Praza da Universidade en Mazarelos, onde dende a Facultade de Filosofía se puxo en marcha unha intervención no marco dos actos do Día Internacional das Mulleres. A acción consistiu en cambiar a Montero Ríos por Concepción Arenal. O obxectivo non é outro que visibilizar o labor das mulleres ao longo da historia que aseguran foron esquecidas en moitas ocasións. A Facultade de Filosofía sumouse á conmemoración do Día Internacional das Mulleres facendo unha intervención simbólica no monumento a Montero Ríos que preside a Praza da Universidade. A instalación consiste nunha imaxe de Concepción Arenal. A iniciativa, proposta pola Comisión de Xénero da Facultade, xurdiu nas propias aulas. Esta é unha idea fraguada nas aulas, non? Fraguada nas materias que se dedican ao tema de xénero na Facultade de Filosofía, no que nestes últimos cursos estuvemos facendo traballos orientados a analizar a presenza das mulleres en estos recursos, digamos, de tipo semiótico, non? Que son as estatuas, os nomes de rúas e de plazas. E que o certo é que máis aló de Rosalía ou as Marías, a presenza de mulleres nos monumentos é escasa. Escolleuse Concepción Arenal pola súa labor na loita feminista. Unha muller humilde, non? No seu epitafio pon a virtude, a ciencia, ao coñecemento, máis ou menos, non? Entón, o que queríamos era visibilizar que a historia, como ela mesma denunciou, intelectual das mulleres, non está presente. Que é unha patraña que non houvese mulleres, simplemente non se recoñecen e non se visualizan. Os actos de conmemoración do 8 de marzo continuarán na nosa universidade nos vindeiros días. Hoxe houbo un seminario sobre igualdade na Facultade de Dereito e un relatorio sobre a perspectiva feminina do urbanismo na Facultade de Historia e Xeografía. De Mazarelos imos ata a sede da Asociación Área Empresarial do Tambre que onte inaugurou nova exposición. Baixo o título "No le busques tres pies al gato", a mostra, asinada por Román Montesinos, está composta por unha trintena de fotografías. A Área Empresarial do Tambre inaugurou onte unha exposición do artista Román Montesinos. A mostra, que estará aberta ata o 30 de marzo, leva por título "No le busques tres pies al gato". Está composta por 30 fotografías. O autor chega así por primeira vez a Santiago coa súa obra tras máis de 50 exposicións individuais e colectivas por toda Galicia, España e o estranxeiro. A mostra, con instantáneas en diversos formatos, establece unha simbiose entre obxetos en busca dunha metáfora. Esta exposición formou parte de 4 mostras de carácter internacional que o autor tivo en 2017 en Bulgaria, Portugal e Irán. Tamén na Fundación quedaba inaugurada onte unha nova exposición. A mostra, titulada Científicos Galegos 2008-2017, percorre as biografías dos 10 científicos proclamados pola Academia no último decenio. A Fundación a Obra Social de Abanca acolle dende onte na súa sede da Rúa do Vilar a exposición titulada Científicos Galegos 2008-2017. A mostra, que foi producida pola Real Academia Galega das Ciencias, poderá visitarse ata o día 18. O proxecto foi elaborado co obxectivo de achegar ao gran público a cultura científica da sociedade galega. Na exposición recóllense un resumo dos datos máis importantes a nivel persoal e investigador dos 10 científicos galegos proclamados pola Academia dende 2008 ata a actualidade. Abrimos páxina deportiva. Aqueles que se animen con isto das carreiras populares teñen unha cita este domingo 11 de marzo. Ese día celebrase a segunda edición da proba universitaria We Are Ready, organizada pola USC e polo Corte Inglés, aberta a toda a cidadanía. Esta mañá presentouse no Corte Inglés a carreira popular We Are Ready, que organiza o centro comercial conxuntamente coa Universidade de Santiago. Trátase dunha proba que precisamente se centra no ámbito estudiantil, pero que está aberta a toda a sociedade que queira participar. É unha carreira que ten un componente solidario en prol da educación e englobase nun circuito nacional que se celebra nas principais universidades do país, sendo esta a única en Galicia. A proba, que se celebra este domingo, día 11, ten un percorrido de 10 km que comezan e finalizan no estadio de atletismo do Campus Sur. Na anterior edición participaron 300 corredores e o obxectivo é que desta vez aumenten as inscricións.
El perfil de recorrido, teniendo en cuenta lo que es Santiago, no es muy duro. O sea, es duro, pero no es tan duro. La segunda parte es muy favorable y yo creo que es una carrera bonita. No es para hacer marca, pero sí para disfrutar del recorrido y de la fiesta de ese día. El año pasado tuvimos 300 participantes porque no tuvimos el visto bueno para el recorrido hasta una semana y media antes, con lo cual no pudimos publicitarla, y eso para los atletas y los populares que corren es muy importante saber cuándo es la fecha de la carrera, pues, para tomar sus decisiones. Este año contamos con más tiempo, ya hace un mes y medio que sabemos que tenemos el permiso y creemos que podemos alcanzar los 500. As inscricións poden facerse na web guiarridi.es ata este xoves 8 ou na sección de deportes do Corte Inglés ata o sábado ás 3 da tarde. O tempo non ten moitos visos de mellorar no resto das semanas. Aí vamos os datos completos da predicción grazas a Meteo Galicia. O mércores en Galicia os ceos estarán anubrados sen descartar algunha chuvia illada ao longo da mañá. As temperaturas mínimas terán un lixeiro descenso, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará de compoñente sur de carácter moderado. O xoves agardamos unha xornada de ceos moi anubrados e algunhas chuvias que durante o día terán carácter feble intermitente, sendo de intensidade moderada xa pola noite. As temperaturas ascenderán moderadamente e os ventos soprarán de compoñente sur. Pro venres a situación non cambiará, polo que teremos ceos con nubes e chuvias intermitentes máis intensas no sur da comunidade. As temperaturas ascenderán de novo e o vento soprará moderado de compoñente sur. O mércores en Santiago amenceremos con ceos cubertos e chuvias illadas que darán paso pola tarde a precipitacións intensas. As temperaturas mínimas caerán aos 3 graus e as máximas manteránse sen cambios. O xoves continuaremos con tempo inestable, así os ceos estarán cubertos e as chuvias serán importantes, sobre todo na mañá e na noite. As temperaturas mínimas subirán ata os 7 graus. En canto a venres máis do mesmo, con ceos cubertos e chuvias intermitentes, as temperaturas continuarán subindo e o vento soprará forte. Rematamos, non sen antes ver algunhas actividades culturais interesantes na nosa axenda cultural. Ata aquí as novas do martes, non se movan que a programación continúa co Preguntoiro. Hoxe Silvia Castiñeiras entrevista ao voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.